Ola, bos días. Imos comezar a mesa redonda na que están presentes 4 novas creadoras da imaxe. A verdade é que nunha xornada sobre Mari Quinteiro, esta mesa que deseñaron as coordinadoras Encarna Otero e María Xosé Porteiro, ven moito a conto se temos en conta que Mari Quinteiro foi unha muller pioneira en casi todo. Escoitaremos durante esta xornada moitas veces que foi a primeira muller en expoñer, en facer unha exposición de fotografía, sendo aínda moi novísima. Foi a primeira muller en abrir un estudio fotográfico, experimentou en técnicas do retoque cando ninguén o facía, adentrouse no tema da cor, cando aínda maiormente se utilizaba o branco e negro, e mesmo abrazou o mundo digital con entusiasmo, cousa que tamén é moito a ter en conta, nunha traxectoria adiantada e pioneira. Mari Quinteiro abriu moitos camiños polos que agora transitan moitas creadoras, moitas mulleres que están renovando e experimentando no mundo da imaxe. Nesta mesa temos 4 delas, hai moitas outras. Encarna Otero coordina todos os anos un ciclo de creadoras da imaxe. Aí estánse vendo todo o dinamismo, toda a enerxía creativa de tantas mulleres e tamén as dificultades para que a súa obra, o seu traballo se recoñeza. Mari Quinteiro fala moitas veces dun batallón de sombra referida ás mulleres que traballaban na imaxe pero que non aparecían nunca en primeiro plano, que nunca asinaban os seus traballos, senón estaban na parte de atrás, no estudo, sin asinar, sin ter, digamos que un protagonismo propio no mundo da imaxe. Estas mulleres, con estas mulleres non acontece así xa, felizmente, elas asinan o seu traballo, elas teñen unha obra de autoría propia e desenvolven importantes papéis buscando, poñéndose detrás da cámara, pero tamén tendo unha mirada propia dunha realidade tamén xa distinta. Presento moi brevemente as 4 mulleres que compoñen esta mesa. Tedes o currículum vos tamén nas vosas carpetas, co cal vou ser moi breve para que elas podan falar e nos podan ensinar tamén os seus traballos. E na mesa está Natalia González de Besa, que é fotógrafa, investigadora e activista feminista, que, como ela se define, todas teñen unha amplia formación. Mari Quinteiro aprendeu na súa casa, aprendeu o oficio da súa nai e do seu pai, mas tamén buscou formarse fora do ámbito doméstico. Elas todas xa teñen unha formación académica, pasan por distintos centros de formación, por distintas fórmulas tamén, para formarse en fotografía, en imaxe, en audiovisual. É o caso de Natalia González, que é técnica en artes aplicadas, ten unha formación moi ampla tamén no mundo digital, en deseño gráfico, en deseño web, é reporteira gráfica tamén e formadora. Ademais, participou nun feixe de exposicións colectivas e individuais. Nerea Paños Buente, reporteira gráfica que gusta captar tamén as mulleres da súa propia xeración, técnica especialista tamén en realización audiovisual e técnica superior especialista en gráfica publicitaria. Xisela Franco é unha tamén das máis destacadas creadoras do mundo audiovisual, concretamente no documentalismo con unha face social moi acentuada. Ten unha longa traxectoria tanto na súa formación como nos seus traballos. É unha muller que lle gusta destacar tamén ese carácter experimental e adiantado, audaz tamén da súa obra. Gañou moitos premios, ten unha ampla obra e xa tamén, malia a súa mocidade, un amplo recoñecemento e
unha ampla obra da que logo elas tamén vos falará. E Rosa Figueroa Insua é fotógrafa e profesora de filosofía na Escola Mestre de filosofía, foi un desliz por Xisela, que tamén ten formación en filosofía. Rosa Figueroa é profesora de fotografía na Escola Mestre Mateo, pero tamén ten unha obra persoal, unha obra como fotógrafa que mostrou en numerosas exposicións por toda Galiza. Deixo-vos con ela, comeza Natalia. Hola, buen día a todas. En primer lugar, muchísimas gracias por convidarme, especialmente a equipa organizadora desta xornada que fixo moi fácil a comunicación e sempre me responderon rapidamente os correos. Bueno, perfecto, non? Eu vou vos falar da historia da fotografía e a historia das mulleres, non? Que son dúas historias que parece que corren paralelas a unha da outra, que parece que nunca se tocan, pero non é certo. Desde o principio, desde os inicios da fotografía, sempre houve mulleres, non? Relacionadas co mundo de fotografía, aínda que nos libros de historia e nos libros de fotografía é rarísimo e é moi difícil topar nomes propios de muller, non? O meu labor de investigación foi encontrar estes nomes, non? E a primeira que atopo é Anna Atkins, que naceu no 1799, pois vou enseñando algunha fotiño de cada unha, así para vese ben, non? Sí. Que ela foi a primeira muller que editou un libro de fotografías na historia. Eu isto nunca o lín en libros de fotografía, ni na formación que recibín, ninguén mo dixo, non? E ela facía, non eran propiamente fotografías, pero sí que era un método fotográfico, unha técnica fotográfica que se chama cianotipia, que, bueno, para as que saibades un poquinho de foto, é un proceso moi parecido ao que logo se chamou fotogramas, non? De por obxectos sobre o papel e impresionalas coa luz. Ela era botánica e fixo un libro sobre un catálogo de algas de Gran Bretaña, non? E ten, históricamente, o honor de ser a primeira muller que editou non só o primeiro libro, sino editou máis posteriores, non? Con a axuda de outras mulleres. E un dato curioso sobre ela é que mantiña correspondencia coa muller de Fox Talbot, que foi así un dos primeiros investigadores e descubridores, non, da fotografía, e que acuñou a técnica do calotipo e a mí, personalmente, isto me fai pensar que intercambiaban os coñecimentos que tiñan coas técnicas fotográficas e seguramente axudaba a muller de Fox Talbot, que non conseguía encontrar o seu nome, ou axudaba nas súas investigacións, non? É ele o que aparece como dono, non, propietario do calotipo, pero ela estaba aí tamén. De que año é? Isto é de finais de... Pois a cianotipia se inventou no 42, no 1842, e o libro foi uns anos despois. Ela tiña 27 anos cando se fixo o que hoxe se conserva como a foto máis antigua, que foi en 1826, e me parece que, quero dizer, era unha muller nova aínda e que, en parte por axuda e por colaboración con amigos da súa familia, sacou adiante este traballo, non? E se apropiou desta técnica. Dime. Eu teño que foi en 1839, ou 1800 en outros sitios, eu sei que foi en 1840, cando publicou este libro de cianotipias. Sí, antes.
Non sei, porque dixetes que a fenotipia... Claro, eu teño o dato que é no 42. Claro, o que pasa é que a fenotipia utilizabase para imprimir planos. Sí. Xa se utilizaba Ajá. antes. Ajá. E entón, este libro está como, esta muller como primeiro libro dunha muller, pero Postalvo publicou o primeiro libro no 1944. Entón, ela é a primeira muller e a primeira Sí, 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 persoa sí. que publica un libro composto. Sí, sí, sí. Si os cálculos tamén. Sí, o que pasa é que eso, quen aparece Fox Talbot, non? O John Herschel, ela, o seu nome apenas aparece na historiografía. Vou ir así un pouco por orden cronolóxica, non? E non me quero parar moito nas estranxeiras, porque, bueno, debido tamén a xornada, prefería falarvos máis das fotógrafas galegas. Esta é Julia Margaret Cameron, que, bueno, xa é moito máis coñecida, e foi o seu principal aporte á fotografía foi o seu empeño persoal en elevar a fotografía a categoría de arte, non? A fotografía ainda estaba nacendo e estaba en luita continua coa pintura, non? E hasta moitísimos anos despois non chegan a estar equiparadas, non? Nese estatus. E como muller tamén sufriu discriminacións e infravaloracións por parte dos seus compañeros fotógrafos que incluso chegaron a dicir que a súa técnica, que a súa obra era repulsiva, porque ela conscientemente non utilizaba, non agotaba os medios técnicos que tiña a mao, non? Vedes que as súas fotos teñen así como un desenfoque todas, que é o seu selo persoal, e precisamente por eso, polo que pasou a historia, pero aos seus compañeiros eso lle parecía que era, pois, que non sabía facer fotos, non? Que tiña unha cámara, pero que non sabía utilizala. E, bueno, a historia nos dice despois todo o contrario, non? Esta é Virginia Veraxis, que é máis coñecida como Condesa de Castiglione, e é un caso moi curioso porque era unha condesa que polo seu estatus económico e social se podía permitir facelo, facíase fotos a sí mesma, o sea, ela non era a que estaba detrás da cámara, pero era a que preparaba todo o demais. De feito, lle daba moitísima importancia pois, aos vestidos que levaba, o lugar onde facía as fotos, as poses, e hai máis de 500 fotos das fotos que se fixo a si propia. É un caso totalmente único para a época, non? Porque estamos falando de mediados do século XIX, mediados hacia finais, non? Fotos tan atrevidas como esta. O sea, enseñar as pernas era totalmente inaudito, non? Xogaba moito, bueno, debía ser así unha señora moi coqueta, non? E moi vaidosa e, bueno, lle encantaba a pose teatral, non? E lucir os vestidos. Este tamén é outro caso moi curioso, que esta muller se chama Hannah Kuhlwijk e vive en Inglaterra e ela é criada, non? E era máis filla de criada, co cual o seu destino na vida era ese, non tiña posibilidade de escapar desa situación. Pero coñece a un home co que mantén unha relación a escondidas, totalmente clandestina, durante casi 20 anos, ao final se acabaron casando e tal, pero era totalmente... non podían vivir como parella. Entonces, entre os dous, idearon a forma de poder viver o seu amor libremente e de poder ser un casal normal, pois se inventaron un mundo privado, non? Que fotografaban. Entonces, ela se disfrazaba e interpretaba personaxes. E moitas fotos se ve isto, non? Que sae ca manga remangada hasta arriba de todo para que se vira que tiña os brazacos de traballar, de fregar os chaus a mao, non? O sea, e aquí, bueno, precisamente coa fregona na mao. Pero despois encenaban todo tipo de historias. Aquí, por exemplo, pois eso, ao lado de unha cociña, travestida de home,
aquí pintada de preta. Quer dizer, eles se facían toda unha escenografía que ao descubrirse estas fotos, claro, nos levan a pensar onde está, hasta onde chega o ámbito público e o ámbito privado, non? Cual é esa fina liña que os separa e estas fotos están aí, non? Nesa fronteira. Ela de novo. A seguinte que vos quero falar é Madame Llebonde, que a quero destacar sobre todo porque foi unha pioneira no uso da cor. Vedes que as súas fotografías chaman moitísima atención, sobre todo pola cor, e estamos falando de principios do século XX, co cual a técnica fotográfica aínda non estaba suficientemente desenvolvida como para facer fotografía a cor, non? Ten un tono surrealista, como podes ver, e facía, sobre todo, retratos de mulleres, ten varias series. Esta, por exemplo, pertence á serie das deusas. E, ademais desto, participou moi activamente no movimento sufraxista e, bueno, era unha tipa así moi cañeira, non? Se ve nas fotos. Estas fotos non as fai calquera, vamos. A seguinte, e volvendo a falar de Ruth Matilda Anderson, a inclúo porque, bueno, como sabedes, xa se dixo antes, estuvo aquí na Galiza 2 veces e fixo un traballo impresionante sobre o noso patrimonio e un traballo antropolóxico que aínda hoxe creo que nos queda bastante por debullar, porque a pesar de que houbo exposicións fai anos e o seu traballo, hai libros editados que non están traducidos ao galego, por exemplo. O sea, eu creo que ten moitísimo, un arquivo amplísimo sobre as viaxes que fixo aquí e creo que se debería espallar un poquinho máis, non? O seu traballo e todo o que significa para nós como galegas poder ver como era o noso país fai 80, 90 anos, non? Era moi meticulosa no seu traballo, fotografou todo o que se lle puña por diante e o tiña moi ordenado. Esta fotógrafa me sirve precisamente de ponte para empezarvos a falar da fotografía na Galiza e, bueno, vos quería dar así un par de datos para que vos fagades unha idea. En 1843 tense noticia de que hai un daguerrotipista en Coruña. Estamos falando 17 anos despois do suposto nacimento da fotografía. E isto me gustaría destacalo porque sempre temos incluso a autoidea e a idea que nos ven de fora de que Galiza é un país atrasado, de que non nos interesan os avances tecnolóxicos, etc. Quer dicir, eu creo que a mediados do século XIX, que tarde 17 anos en chegar un avance tecnolóxico como fotografía desde París hasta o cabo do mundo, me parece moi pouco tempo, non? E de feito, aquí, como no resto do mundo, a fotografía enseguida tuvo un éxito enorme e empezaron a proliferar os estudios fotográficos como champiñóns, vamos, era en toda Galiza. As primeiras fotos das que se ten noticia son do 58, do 1858, daqui de Compostela. Esta portada que vos enseño é unha revista, non sei se ledes, que pon Semanario Dosimétrico Ilustrado e foi a primeira revista que publicou unha foto aquí na Galiza e isto foi no 1893. Claro, publicar fotos en medios impresos era moito máis complicado porque xa requería unha técnica de reproducción. Neste caso se fixo como un fotogravado, non? Pero, bueno, a finais de século xa e principios do XX xa se utilizaba moito máis a fotografía en prensa, xa era moito máis habitual, non? As primeiras fotógrafas eran autodidactas, o sea, non
tiñan como nós, non? A oportunidade de ir a escolas e formarse, o que facían normalmente era aprender con un mestre e depois experimentar, non? Era unha técnica en plena experimentación sempre, non? Como era moi importante a parte química, pois tamén requería coñecementos neste campo que só se adquirían practicando, non? A primeira que vos quero comentar é Antonia Santos, que naceu no 1831 en Mondoñedo, e esta quizás sexa a súa foto máis recoñecida, que é unha foto de un grupo carlista, ten dúas, a outra non conseguen encontrala, e esta foto é do 72, do 1872. A mí isto me fai pensar que ela ten algunha relación persoal directa co carlismo, non? O sea, ela, de alguma maneira, a mí isto me suxire que ela estaba posicionada políticamente, non? Tiña o estudio en Mondoñedo, onde vivía na súa casa, onde vivía ca súa irmá, e ademais traballaba outra muller que se chama Filomena Díaz Villalba, que aparece anos máis tarde no censo con un estudio na mesma rúa e que tamén é bastante fácil que ela fose en algún momento aprendiz de Antonia e que despois abrise o seu propio estudio, non? Facía retratos, que era o que se solía facer na época. Esta foto é probablemente unha reproducción, porque é un retrato de Carlos VII e, bueno, non se ten noticia de que houvese unha visita de Carlos VII a Galiza nesa época e, ademais, era unha práctica habitual dos estudios, non? Facer reproducións porque, claro, as fotos era a única maneira de conseguilas. E despois retratos que facía con unha cámara de varios obxectivos, que era unha cámara de formato 6x10 e que tiraba os negativos en formato de cartón de visita, non? Que foi un formato que se fixo moi popular en París con Disdéry e se estendeu rapidamente porque na mesma placa saían impresionadas, pois dependendo do número de obxectivos, pero podían sair impresionadas 6, 8, 10, 12 fotografías lixeiramente diferentes, non? Entonces, claro, daba moito xogo para a hora de facer tirada, non? A seguinte que vos quero comentar é María Cardarelli, que é coñecida como a fotógrafa de Rosalía, e esta é a foto máis coñecida de Rosalía, non? Que temos casi máis asociada cando se nos ven a cabeza o nome de Rosalía de Castro, pero fai 2 anos, en unha exposición conmemorativa polo aniversario da publicación de Cantares Gallegos en Vigo, apareceu unha persoa con un libro que tiña na casa, unha edición de Cantares Gallegos, unha edición orixinal do 1863, que tiña pegada esta foto, que é prácticamente igual, simplemente que en vez de estar mirando de frente, está mirando de lado. Leva a mesma roupa, o mesmo peinado, quero dizer, todo fai pensar que foi feita na mesma sesión, non? E pola mesma fotógrafa. Entonces, isto para min foi un descubrimento, non? Cando vin de María Cardarelli non conseguí ningún dato biográfico, non sei cando naceu, nin de onde era, pero isto é un original, non? Apareceu unha foto original dela, non? E me pareceu extraordinario, non? Foi así unha grande sorpresa. Da seguinte que vos quero falar tampouco encontrei fotografías porque non se conservan. É Cándida Otero, que tivo un estudio en Vigo co seu marido, era moito máis coñecida polo nome da señora de Prosperi. Cando o seu marido morreu, ela continuou á frente do estudio e se asociou, a principios do século XX, se asociou con Xaime Pacheco, que levou o estudio hasta que faleceu. E, bueno, se anunciaban como o estudio máis moderno, cos medios tecnolóxicos máis avanzados e que podían facer retratos de luz e sombra.
non? E ampliacións a tamaño natural. Era a súa... E traballaban todos os días, incluso domingos e festivos. Claro, traballando todos os días desde 1870 hasta 1915, onde están esas fotos? O sea, ese tremendo arquivo que se xenera, pois o único que se pode conservar é as fotos particulares que teña a xente que, claro, estamos falando de fai un século, non? Entonces, igual, pois, moitas xa non quedan. Aquí temos unha vista de Compostela, da cidade tan bonita onde estamos. Esta vista en concreto a mí personalmente me encanta. E non sei certamente a súa autoría, pero polas datas polas que foi feitas e polo estudio fotográfico polo que as fixo, é bastante probable que fora feita por Carmiña Casado. Esta foi feita na década dos 20 e pertence a unha colección que se chama Estampas de Galicia, que eran como cromos de un álbum, non? Que a xente tiña que ir coleccionando, que se daban a cambio de vales en todo tipo de tendas en toda Galiza e era un álbum me parece recordar, de unhas 400 fotos, unha cousa así, de toda Galiza, non era só de Compostela. Casado, que é o irmão, non? E o que está nos libros, non? O que pasou historia, abriu un segundo estudio fotográfico en Vigo no 22 e foi cando ela se quedou no estudio que tiñan aquí en Compostela e ela quedou á frente do estudo como fotógrafa e como retocadora. O sea, facía labores de todo tipo. E o seu irmão, por exemplo, dixo dela que sempre fora a súa colaboración máis eficaz e máis valiosa, non? Sempre ela mantivo aquí o traballo levando á frente con toda a perfección, non? A seguinte que vos comento tamén é un caso moi curioso, que é unha muller que non é propiamente fotógrafa, pero que fixo fotos. Se chama Corona González e a ubicamos en Porriño. Ela se casou con un banqueiro, co cual, bueno, tiña un estatus social e económico bastante importante para o momento e se foi de viaxe de bodas a París. Claro, ali en París a fotografía, bueno, estaba moito máis á orde do día e era moito máis accesible e ela se comprou unha cámara con negativos. E mentre lle duraron esas placas, fixo fotos, que fixo até 200 fotos. O que fixo foi retratar un pouco a vida social e o seu entorno onde vivía en Porriño, non? Isto, por exemplo, é unha páxina que lle publicaron en Vida Gallega e bueno, é de unha obra de teatro, de unhas freiras ou algo similar, non? Esta é Corona González. Despois xa se mete a Guerra Civil, os anos tan oscuros da posguerra. Desa época é moi difícil encontrar información sobre mulleres fotógrafas. Das que se podería falar e destacar son as minuteiras, que son mulleres e homes que saen á rúa ca cámara, que levan a cámara e o laboratorio incorporado, e era moi habitual velos nas vilas e cidades de todo o país, porque se puñan en lugares moi concurridos, sobre todo domingos e días de paseo, e facían fotografías da xente que paseaba, non? De familias, de crianzas, de casais. Era moi habitual velos nas rúas, non? E da última que vos quero falar é Lola Magno, que tamén o ubicamos en Porriño. Ela empezou a traballar a final dos anos 50 e durante, sobre todo, 60 e 70. E tamén é coñecida como unha grande documentadora da vida social, non? De Porriño. Facía moitos retratos. Na época había moitos estudios que vivían de facer as fotos carné, porque, claro, era obrigatorio facelas e todo o mundo tiña que facelas e había moita xente que vivía prácticamente deso, non?
pero ela ten, bueno, eu creo que ten un toque persoal, non? Se nota que ten aí que hai unha muller detrás da cámara, retrata moito a outras mulleres, pois neste caso facendo, non, a colada, vendendo pan, empanadas. Sí, tiña tamén unha parte máis artística, non? Buscando sempre aí o contrapunto. Utilizaba o non tiña estudio como tal, ela traballaba só na rúa, utilizaba os entornos da súa vila como pano de fondo e isto tamén lle trouxo, bueno, dificultades e problemas porque era unha muller, non? Unha muller traballando na rúa cunha cámara, pois non era o máis habitual para aquelas épocas. E así como, xa para rematar, decir que xa cara a actualidade, quero destacar un par de exposicións que se fixeron un pouco para contrarrestar esta desigualdade, non? Ou esta falta de equilibrio que hai da presencia feminina no mundo da fotografía. Unha exposición que se fixo no 87, chamada Exposición de Artistas Galegas, que foi organizada polo grupo feminista Alecrín e polo Concello de Vigo. E máis tarde, no 95, outra chamada A Arte Inexistente, as artistas galegas do século XX, onde xa a fotografía tiña un peso bastante chamativo, non? Evidente, había fotógrafas que, bueno, aínda hoxe, non? Están aí ao pé do cañón. Eu, cando comecei a facer esta investigación, tomei como referencia o Festival de Fotografía Outono Fotográfico que se celebra en Ourense, está agora precisamente en pleno curso, hoxe mesmo hai unha inauguración dunha exposición, e me dediquei a buscar nas exposicións, tanto colectivas como individuais, cuántas fotógrafas e cuántos fotógrafos había, non? E, bueno, a desigualdade era total, había moi poucas exposicións individuais e colectivas onde apareceran mulleres, a pesar de que a maioría das matriculadas en escolas de formación e, bueno, as que estamos hoxe aquí, somos mulleres. Entonces, aí vai a miña pregunta e o que deixo no aire, non? Que a ver si, bueno, si dá pé a debate. Que pasa, que sucede entre cando rematamos a nosa formación en que nos parece que nos paramos aí, non? Que non hai o seguinte paso da proxección hacia o exterior ou de darnos a coñecer máis cara ao exterior e parece que os nosos compañeiros homes fotógrafos non están na mesma situación, non? Entonces, eu me facía esa pregunta fai 6 anos e me sigo facendo, non? Se alguén me pode responder, eu te agradecería moitísimo. E nada máis, non me enrollo máis que xa me pasei de tempo, me parece. Moitas gracias. Muchas gracias por invitarme a participar en la jornada. Soy Nerea Paños, vengo de Vigo. Disculpad que no hable en gallego, pues llevo poco tiempo viviendo aquí, ya que soy de Mallorca, bueno, viví muchos años en Mallorca y Suiza. Y bueno, yo os voy a hablar un poquito de la imagen actual de la mujer en los medios, desde un punto de vista crítico, ya que a pesar de haber avanzado en algunos aspectos, dista mucho de ser igualitaria con la del hombre. Hipersexualización, censura, imposición de los cánones de belleza, pasividad. ¿Hasta qué punto esta visión distorsionada de la realidad puede reflejar un problema social actual?
Actualmente la desigualdad entre géneros es algo que sigue estando muy presente en nuestro entorno. La imagen de la mujer está completamente distorsionada debido a la hipersexualización en los medios de comunicación y las redes sociales. Es un problema muy grave que, debido a su fuerte presencia y uso en los medios, está en expansión. El caso. Bueno, en la imagen podemos ver un anuncio publicitario en el cual 4 hombres tienen una actitud violenta ante una mujer, la cual permanece impasiva. La hipersexualización es el fenómeno en el cual la mujer le es atribuida, es definida como objeto sexual. Esta imagen se normaliza a través de los medios de comunicación, las redes sociales, el marketing que promueve estas actitudes adultas y con tono sexual desde muy jóvenes. Lo vemos en este ejemplo de un anuncio publicitario en el cual se le atribuye una sexualización precoz a esta niña, a la cual han vestido como una adulta, la han maquillado y tiene una pose cuanto menos chocante para su edad y que nos indica lo tempranamente que se implanta esta imagen femenina. Hoy en día las mujeres estamos marcadas por una crisis de autoestima continua, en parte debido a ejemplos de este tipo que vemos por todas partes y que cada vez van más en aumento. Un ejemplo de ello, y que os sonará, ya que recientemente se ha celebrado el Día Mundial contra el Cáncer, sería el uso de la tiranía del lazo rosa y toda la parafernalia que envuelve a esta enfermedad, la cual crea una sensación de festividad, suaviza la crueldad de los tratamientos, minimiza el dolor y ridiculiza el miedo hasta convertirlo en algo totalmente trivial. Se debe asumir que es una enfermedad grave que afecta y mata a cientos de mujeres anualmente, pero sin embargo la imagen que nos dan es muy diferente. En la mayoría de campañas de Súmate al rosa, como esta que vemos aquí de una conocida marca de compresas, se cosifica los pechos como si fueran objetos de placer y representación única de la feminidad, simplemente por ser una enfermedad sexy que vende. En estas campañas se reduce tristemente a los pechos como si fuera el único atributo que hace a una mujer mujer. Y resulta odioso el grado de hipocresía al que puede llegar las compañías que hacen este tipo de acciones educativas, siendo responsables de tener agentes contaminantes en sus productos. Bueno, aquí otro ejemplo de otro anuncio publicitario donde se recurre a la sensualidad como reclamo. Y otra vez el rosa imperante en la lucha contra el cáncer. Lo que vemos aquí son imágenes de mujeres sensuales, no es la imagen real de una mujer que ha sufrido cáncer. Sin embargo, también existen otras iniciativas que enfocan esto de un modo diferente. El caso del SCAR Project, que por si no lo conocéis, es un proyecto del fotógrafo David Jay, en el cual retrata a muchas mujeres que han sufrido cáncer y representan la enfermedad de un modo más realista. Estas mujeres han sobrevivido a la enfermedad, están vivas, luchan, pero dista mucho de la imagen de las campañas Súmate al rosa. Aquí se ven las consecuencias reales del cáncer. Bueno, además de la hipersexualización, hay muchos factores presentes en la desigualdad de la mujer, de los géneros. Las mujeres estamos ligadas a una fecha de caducidad. Parece que una vez pasados esos años dejamos de ser útiles y allí se acaba nuestra presencia en los medios, a no ser que sea para anunciar cremas antiedad. Es que es así. En el ambiente publicitario son constantes los anuncios de productos de belleza que tratan de vendernos el elixir de la eterna juventud. En estos anuncios podéis apreciar aquí en este de Madonna la cantidad de Photoshop que le han puesto. O sea, sobre todo si tenemos en cuenta que este bombardeo de este tipo de publicidad no está en el campo para los hombres. La edad para ellos les hace como... Ah, perdón, una pregunta. Dime. Sí, es un anuncio de Photoshop, vale, era el ejemplo, la de la crema era la anterior. Este era el ejemplo porque es como una burla hacia ese Photoshop que se utilizan en las imágenes.
lo que decía, la edad a ellos parece que les hace interesantes y a nosotras simplemente viejas, y que en este caso se tiene que recurrir a photoshopearnos en todas partes. Se debería aceptar el envejecimiento como algo natural, no como algo malo, sino como lo que es el paso del tiempo, ¿no? Y la alternativa no es muy apetecible. Los cánones de belleza van modificándose, pero siempre tratamos de ajustarnos a alguno. Antiguamente la mujer gruesa era símbolo de riqueza y de salud. Hoy en día este aspecto ha dado un giro de 180 grados, ya que la imagen de mujer ideal actual es una búsqueda de algo completamente inaccesible. La delgadez, la hiperfeminidad, la simetría, las dietas milagro, los cosméticos, las cirugías, son cosas que están a la orden del día. Esto provoca numerosos complejos que desembocan en trastornos psicológicos. Podemos ver, por ejemplo, en este anuncio de Victoria's Secret, donde no dudan en manipular la imagen, haciendo de ellas algo completamente irreal. Basta con fijarse en la chica de en medio, por ejemplo, la proporción entre cabeza y cuerpo es completamente irreal. De todas formas, cabe destacar que últimamente la campaña actual de lucha contra la hiperdelgadez emplea modelos XXL que tampoco reflejan una realidad, porque realmente ninguna de las dos imágenes son sanas. Esa idea para combatir la hiperdelgadez se llega a tal extremo que no representa a una mujer real. Bueno, la cosificación de la mujer es uno de los motivos subyacentes a la tradición. Instituciones religiosas y gubernamentales potencian la imagen de la mujer como un ser no capaz, que necesita ser guiado, cuidado y vigilado. Y esto se perpetúa a través de la educación y de los medios, que repiten una y otra vez esos tópicos machistas en los cuales el papel de la mujer no es otro que ser únicamente madre y esposa. Por ejemplo, podemos apreciar en este anuncio, el cual refleja el cambio de actitud de una mujer ante un anillo de compromiso y todo lo que ello conlleva, dando una imagen muy superficial, anclado a esa obligación a esa obligación social que conduce al matrimonio. Son muchos los ámbitos que nos imponen dificultades y obstáculos. Instituciones de la Iglesia se creen con derecho a opinar y decidir sobre nosotras y nuestros cuerpos, como si nosotras no pudiéramos. Esto se materializa, por ejemplo, en la lucha constante por el derecho al aborto. Bueno, y a pesar de todo esto que he dicho, en este momento hay una nueva generación de artistas visuales que trabaja para eliminar la imagen tradicional de la mujer en los medios con el objetivo de generar un cambio en esta sociedad. El modo más eficaz de ello es combatir el sexismo con sus propios medios, el medio audiovisual. Bueno, actualmente existen mecanismos de guerrilla feminista en activo, la mayoría conocidas por la polémica que suscita, que seguramente todos lo conoceréis. Es el caso del movimiento Free the Nipple, Libera el Pezón, el cual es una corriente igualitada iniciada hace unos años que defiende el cuerpo femenino y su derecho a exhibirlo. Trata sobre la doble moralidad que hay hacia los pechos de la mujer, no solo para las mujeres puedan desnudar el torso cuando quieran, sino que buscan eliminar esa tendencia de la sociedad de sexualizar la parte superior del cuerpo femenino y los clichés. En este caso, todo comenzó con una chica islandesa que subió una foto de su pezón a una red social para explicar que no estaba de acuerdo con la censura sobre el cuerpo de la mujer. Y bueno, la subió con el hashtag Free the Nipple y por eso se hizo así conocido. Fue muy criticada por ello hasta que se sumó una parlamentaria de su propio país, de Islandia, y entonces se propagó. Además de acabar con la sexualización de los pechos, también va en contra de redes sociales como Facebook o Instagram que censuran las fotos donde se muestra un pezón femenino, a no ser que lo difumines o lo tapes. Sin embargo, permite pezones masculinos y contenidos de tipo muy violento. La única forma de normalizar los pezones para que dejen de ser objeto de culto sexual es esta, que se permitan pezones masculinos y no femeninos. No es un indicio claro de que los pechos son un reclamo puramente sexual. Bueno, otra gran polémica que está a la orden del día y que ha revolucionado los medios es el grupo de protesta Femen,
el cual, como sabréis, sus integrantes femeninas realizan protestas con el torso al descubierto en diferentes ciudades del mundo. El hecho de utilizar su cuerpo como reclamo es algo que va más allá de lo que se piensa y se relaciona con las 3 grandes causas contra las que se posiciona el movimiento: la dictadura, la religión y la industria del sexo. El desnudo es como tal una forma de lucha para liberarse de clichés, como un elemento de protesta con el fin de normalizar el cuerpo femenino. Por otra parte, a nivel nacional, quería destacar la página Will Oversize, en la cual las mujeres escriben sobre moda, sexo, salud, cultura, pero lo más importante es que la talla es lo de menos y la autoestima lo de más, el no tener complejos y estar orgullosas de ser tal y como eres. Bueno, a mayores quería nombrar también otras mujeres conocidas que se encuentran fuera de los cánones de belleza, como es Carmen de Lorefis, que es la modelo más longeva del mundo y que a sus 84 años sigue trabajando y participando en grandes pasarelas por todo el mundo. Por otra parte, tenemos a Tess Holliday, que es una conocida modelo estadounidense de talla grande, que a pesar de ser criticada por su sobrepeso y por la piel pálida, es una modelo bastante importante en una agencia. Además de ellas, otras artistas visuales trabajan para eliminar la imagen tradicional de la mujer, como es el caso de Erika Lust. Erika Lust es una escritora, guionista y directora de cine erótico. Es pionera de la llamada pornografía feminista, con su propia compañía Lust Films, que trata de mostrar a la mujer como sexualmente activa y no como una muñeca a servicio del hombre. Ella considera que el cine pornográfico puede ser un instrumento educativo, además de placentero, para ayudar a vivir y liberar nuestra sexualidad, queriendo de este modo dar una visión del cine pornográfico donde se tenga en cuenta el punto de vista femenino. Bueno, a nivel local quería nombrar a 2 buenas fotógrafas viguesas a la par que amigas, a las que suelo posar. Es el caso de Sara Miranda, por si no la conocéis, lleva bastantes años en el mundo de la fotografía. Y bueno, siempre fotografió a mujeres, haciendo siempre burlas de los estereotipos, como es el caso de estas 2 fotografías, en que solo se destaca el atributo femenino y ya está. Por otro lado, Fátima Fernández, compañera de clase para la que posee en esta serie de fotografías sobre los estereotipos de la mujer, que bueno, no hace falta decir mucho más de las 2 fotos, la mujer fregona y el teta brick, que lo que tratan es de que dicen más allá que la mujer no es simplemente una ama de casa y una madre, que ella puede ser lo que quiera ser. Y bueno, siguiendo un poco en esta línea, os quería mostrar un poquito de mi trabajo. Y esto es una serie que realicé, de las primeras fotografías que hice, acerca del papel de la mujer en la sociedad, con la Iglesia, el peso, el gobierno. Y bueno, otra fotografía más, que también trata de eso, un poco de las mujeres asfixiadas por el entorno que nos rodea. Y la mujer trofeo, perdón. Y bueno, por último, comentar que en conclusión la publicidad y los medios transmiten un modelo de mujer en las que no se nos valora por otra cosa que no sea la belleza y nuestra potencia sexual, donde solo valemos para llamar la atención del hombre y se nos presenta además orgullosas de ello. Esa imagen de mujer perfecta crea estereotipos en la sociedad que se convierten en un factor negativo, ya que la mujer siempre pretende llegar a ser como esa mujer de anuncio, que es totalmente irreal, provocando muchos complejos. En definitiva, la fuerte influencia que ejerce la publicidad en la sociedad es contraproducente para el bienestar común. Y bueno, eso es todo. Muchas gracias por invitarme. Bueno, moitas gracias, interesantísimas ambas charlas.
Vos voy a poner de fondo uno ahora. Mientras falo vou por de fondo un vídeo. Vale, gracias. Bueno, vou ter isto de fondo, non? Como para darlle un pouco de cor. Chámome Xisela e son cineasta. Bueno, vou baixar un pouquiño, solo que este de fondo coa música así de ambiente. Pertenzo a ese 7% de directoras que din as cifras que existimos de facto. Haber algunhas seguro sen contabilizar, outras en potencia tentando combinar a súa vida laboral con familiar. O dobre de directoras hai en Europa. Ambas cifras, 7 ou 15%, son exemplo da escasa representación que atopamos as mulleres que queremos dirixir. Unha empresa, unha película, un estudio de fotografía ou o que sexa, nun mundo aínda dirixido por homes. E isto que de tanto repetilo xa parece un tópico, sen embargo, segue sendo certo e necesario denuncialo. E unha pensa como serían os tempos da Mari moza emprendedora, como sería abrirse camiño como a primeira muller que expuxo fotografías en Galicia, con estudio propio, que puxo cor as fotos en branco e negro. Pensar na súa loita e capacidade de traballo e superación axúdame a ser positiva e pensar que en algúns aspectos as cousas están hoxe mellor. Malia queda aínda moito ou todo por andar. Gracias a pioneiras como Mari Quintero é que podemos mirarnos as mulleres creadoras ou non no espello do pasado para recoñecer a nosa propia historia. Unha tarefa esencial para construir a nosa narrativa e non nadar no limbo do silencio, como se non tivéramos existido. Isto é unha peza autobiográfica de 2 tardes co meu compañeiro na praia. Pero quería amosar aquí e contar, Mari non o lembrará, pero quizáis ao ver as fotos lle veña a memoria, que eu tiven a sorte de posar para Mari Quintero. Cando era nena, é típico en Vigo que moitas nenas e nenos se fotografiaran no seu estudio para ter como lembranza unha foto dun acontecemento concreto, tipo comunión, porque veredes logo. Non sei se ela se lembrará, pero eu posei nunha longa sesión de fotos 2 tardes completas para unha revista que se chamaba Galicia Moda. Por certo, boísima revista dos tempos da moda galega que dirixía Luís Carballo. E de aí saíron varias páxinas a toda cor con distintos atuendos de moda nos que eu me sentía disfrazada e moitas delas de ceremonia. Esta foto está... Sí, esa teño. De feito, aquí amoso algunha, porque eran 7, 8 fotos. Esta tirou na onte con presa o meu xeneroso compañeiro pasando pola casa da miña nai, porque eu non podía. Entón tirou unha foto da foto, de aí os brillos que desmerecen a foto original de Mari. Aínda que as fotos perden neste improvisado fotografiado, que non amosa a calidade das fotos de Quintero, sirve de proba documental desta fermosa coincidencia. Eu posei para Mari e ao sentirme fotografiada por unha muller tan tecnóloga, elegante, seria e meticulosa, mandándome facer isto e aquelo, lembro querer compracela e posei con esmero, a pesar do aburrimento, que era estar parada tanto tempo. Espera, que teño un par delas máis. Esta, bueno, é un detalle. Esta é a que falas ti, non? Sí, Galicia Moda. E esta tamén, que é interesante porque está rompendo a típica imaxe de comunión coa revista de Imanol Arias e o zapato este deportivo, non? Bueno, que me inviten a participar nestas charlas é un honor para min, que aprecio e admirei a Mari xa de nena e cuxa experiencia ficouse sen dúbida na miña memoria. E xunto con outras deste tipo fixeron que dende moi cedo tivera claro que o meu era a cámara, pero estar detrás dela, non? De feito, no primeiro ano de instituto, 3 anos despois destas fotos, montei no sótano da miña casa un cuarto escuro rudimentario e aprendín a revelar fotografía de maneira bastante autodidacta.
gracias a un profesor que tiña de teatro, non? Chamábase Quevedo. Pero da fotografía pronto saltei a máis en movimento e ata o de agora sigo investigando as posibilidades artísticas do documental. Tiña aquí para esta charla preparada unha serie de reflexións teóricas en torno á relación de feminismo e documental, pero como non pode estenderse máis de 15-20 minutos e penso que o máis distendido para todos é mostrar algúns fragmentos das miñas propias películas, películas que me levaron a mirarme neste espello do que falaba ao principio para toparme coas historias de outras mulleres e construir a miña narrativa do mundo. Como introducción, bueno, é moi recente, como ocorre en todos os campos da teoría, que os historiadores comenzaron a interesarse pola teoría feminista documental. E fai pouco que se comenzou a recuperar as mulleres que estaban esquecidas no campo do cine documental, a pesar da súa importancia na historia do cine. Faltan moitas todavía, e a teoría feminista pode aportar moito á teoría documental. Pensemos nas súas interseccións, como a historia do feminismo, os dereitos das mulleres, o ecofeminismo, a autobiografía, a crítica á representación que se fai da muller. Porque ambas disciplinas, feminismo e documental, teñen que ver co compromiso e coa igualdade. E ambas deben camiñar xuntas e fundirse para sempre. Entón, agora vou por un minutiño de varias pezas e fago un breve resumen de 3 líneas de que vai para ubicaros. Esta é unha película documental rodada no Sáhara, nos campamentos de refugiados, no 2004. Un pouco de sinopsis. Hai povos que construen as súas vidas desde a montade, ali onde reina o inerte, onde a paisaxe é árida e morta e solamente existen extensións infinitas de area e pedras. Olvidados, desoídos, condeados á supervivencia máis extrema, os saharauis todavía conservan a súa esperanza de justicia. Vou por o azar un anaquiño. Aquí sí que podemos subir o volumen. Espera, un poquito máis para adelante. ما خالق حد باغي بأن السمارة تعود بليد أصل المنطقة الصحراويين أرض الشعب الصحراوي. Un poquito de volumen. لا كان هذا يعود مثلا موجود. قامت الدنيا شعدلت ما هم متات الشعب ما عنده ما هو كان اللي كان رجلها عسكري في اسبانيا واللي كانت مثلا والله شغال يعدل الشواطئ والله شيء ذا كيف. شعد ما هو حد عنده ممتلكات الممتلكات كامله بتشي عنها. كلها كان دافع على قراعه ماشي توف على قراعه ودافع عليه وخلى دبش وتات وكل شيء وكل اللي عنده وته خلاها الا دفع به ولباسه كل مره قابضه ايدين تركتها وقامت دافعه وتوف وقايس منطقه قال لها منطقه واد حذاء قريب من السماره ينقال له القايز قريب منها قبال وباتت الناس من حد الناس تتحشد راهي الجبهه ملتقيه معاها محاصرتها عن العائلات الى ان تهرب تدفع جبهك الساعه القوه مازالت ما لا عند مولانا وتوف لا المعنويات وهما مبجين بقوه كبيره ضخمه عقو قبضوا منها صحراويين السيل حمن حطموا ياسر منها والسيل حمنها يقلعوهم هم اللي مدافعوا ويخبطوهم بهم un conto que lle conta unha nai ao seu يقلعوهم اللي fillo. مقاربه ويخبطوهم بهم في نفس الوقت ادفع الرجل اللي بعده تم مبتج شي صايق الشياه وشي دافع لا بروس وقابض بيدين تركته شي ذنبت الين عاد في النهار عاد كلها الشعب الصحراوي ما قال عليها شيء مهما كان نوعه ما قال عليها شيء يعمل ورقاج واحد من يصمم بانه عدل العمليه والله عدل روايه دور يعدل مع مولانا نتيجه ثقته في نفسه وثقته في شيء قال له الله انه لا يعاون بهذا Bueno, زوم عايزين زوداء قوم دقيقة unha imaxe moi bonita dunha nai dando peito ao fillo. Bueno, vamos con outro fragmento. Este é un traballo máis televisivo, basado na historia da muller, un repaso por, chamase Figuras femeninas dos anos 20 a posguerra, que realicei para Canal Historia de Televisión Española. Escollían a 5 mulleres, empezando por Lili Álvarez, logo Maruja Mayo, Clara Campoamor, Rosario Sánchez Mora, todavía viva en aquel momento, que lle tiven a sorte de facerlle a última entrevista. Rematamos con María Zambrano, non?
Solo vou por un minutiño. Para saber, hombres importantes, Esta é unha tampoco es la profesora da historia de Universidade. La historia oficial no es la historia de las mujeres, es la historia de los hombres y de los hombres importantes, tampoco es la historia de los hombres del pueblo, es la historia de los privilegiados y la historia de los excepcionales. Yo creo que es fundamental que las mujeres conozcamos nuestra historia para saber cómo se ha desarrollado nuestra vida a lo largo del tiempo y que nos reconozcamos en el pasado. Entón, aquí vamos pasando por estas figuras e pasamos por Maruja Mayo, que vou por algún fragmento para homenaxeala ela tamén. Mientras rueda el carrusel con terremoto ondulatorio. La destrucción, el expresionismo. Perdona. Pronóstico. Son los años de un... Antes. Y Dalí me llevó a la academia a Federico García Lorca y a Buñuel y algunas personas más de la residencia de estudiantes donde ellos habitaban. De ahí arranca mi amistad con Buñuel, Federico y todo ese grupo de ese momento que le llaman ahora la generación del 27. Sabemos que muchos miembros de la generación del 27 han puesto en cuestión... Bueno, este está colgado na páxina, chamase Figuras Femeninas, se podes, máis Televisión Española, un documental dunha hora que está colgado na páxina de Televisión a la Carta. Agora un fragmento dunha película unha longametraxe que gravei en Canadá, que é unha autoexploración, vamos a resumilo, Anima Urbis, é unha exploración da vida cotidiana na cidade posmoderna a través... En verano. Perdón. Da mirada crítica dunha española dentro de mi casa en Toronto. Nos seus paseos a modo de flaner, deambulando pola cidade de Toronto e os seus espacios públicos, pero tamén no proceso creativo desplegado no seu apartamento, onde está frustrada co propio proceso de montaxe da película, esta mirada observacional dunha estranxeira en Canadá se combina coas confesións líricas e imaxes e conversacións familiares coa súa casa natal en Galicia. Proyecto el invierno. Antes que falaba ela da imaxe que se proxecta das mulleres, non? Mirade ese gran edificio e 6 meses despois o mesmo edificio cuberto con outra mega muller. Pues nada, estaba aquí con el ordenador en casa, trabajando en la tesis. ¿Qué tal? ¿Mejor? Yo no puedo con el culo hoy, o sea, que como comprenderás no te estoy muy hablando. É unha conversación coa miña nai, A ver, non? cuéntame tu día. 5 días y había 2 en la puerta. Que chega de traballar, moi cansada. Y de repente me hizo unas chuletas de cordero, una sopa, o sea, todo lo que he ahorrado en el día ya me lo he pulido, además ahora que me voy a la cama, claro. Esto tenía que haberlo desayunado. ¿Quién me diera a mí? ¿Quién me diera a mí esas chuletas de cordero? Bueno, mira, niña. Bueno, que tienes otras cosas. ¿Y qué tal todo? ¿Qué tal Iñaquiño y los niños? Aquí se pon o teléfono Pura, unha aboa miña. Hola, Seriña. Hola, Purita, ¿cómo estamos? Estaba en Santiago, además. Estou mala. Maliña. ¿Por qué? Un brazo, das pernas, estou feito unha cataplasma. ¿No te podes mover ben ou qué? Non, muller, non. Non, teño medo de caer e que caio a cada paso, non teño tino. Os anos non pasan en balde, eh? Non. Eso na terra son ti. Os anos que non pasan de balde. Xa o noto eu, que estou na crisis dos 30. Ti, o caste ti. Está é unha puliña. Bueno, pois hai que andar aos poucos. E ti cando ves? Bueno, seguimos. Outro mentiño rápido de... pasamos Canadá, paso varias... mira, este creo que é interesante por, aínda que sexa, é un autorretrato de maternidade. Nesto proxectase película de 16 milímetros sobre o meu corpo da miña filla nus, desnudos. Película pintada fotograma a fotograma por min en 16 e logo proxectada sobre nós. O corazón é o corazón da miña filla cando estaba embarazada, non? Iso que se escoita.
Bueno, fadedes unha idea, unha peza así máis a cabalo entre o documental e o cine de museo. Que podemos ver como queda instalada no museo, porque é interesante como quedou instalada, fixadevos enmarcada nun cuadro, ten esa doble maneira de verse, non? Nun festival como película e logo instalada nun espacio de museo, esa ambivalencia, non? Bueno, e logo xa para rematar, querería poner tamén un minutiño dunha triloxía que estou agora a rematar a última película. Déxame ver como ven aquí, a ver se o teño todo. Empezamos por Cruz Piñón, que Cruz Piñón, estupenda muller. Levo 34 anos. Cruz Piñón é un díptico visual con pantalla partida en que asistimos as dúas facetas da vida de Cruz, o día a día da muller do rural e por outro lado a muller con ganas de aprender e de non deixar escapar o mellor dun mundo novo e as súas novas tecnoloxías. Vivindo aquí en Ferreira, en Piñeiros. As cosas si non vas a aprender a eso. Non sabía nin coller o ordenador, nunca na vida lle tocaba. E tiña ordenador na casa. Non sabía nada. Nada, de nada, de nada, Os primeiros días que era profesor. Estas cousas que vemos á dereita son todo cuadros e cousas que la fai aprendendo a través de internet con tutoriales. Eso notaba un montón. Ai, madre. Estaba así toca. Sería porque era maior, era a maior que había. Eu víame inferior total no medio da juventud, porque non todos chavales saben todos manejarse. Que sei escribir, sei, a ver, deféndome. Escribo ben, e todo iso, pero a ver, que teño faltas de ortografía. Cando non sepas onde va acentuado, pois non acentúas. O que sepa xa que sí, efectivamente, é acentuado, pois xa sei onde vai, non? Pero hai cousas que son acentuadas, pero non sei onde. Non sei en cal das letras, É como manteca. Todo o que veis o fai ela. O que fabas, vou dicir, mira, estas fabas son de Asturias, porque teño dúas razas. Unhas son asturianas e outras son de León. As asturianas son riquísimas. É como manteca. Mételas na boca e... Madre, eso é unha pasada, E, claro, teño que facer o vídeo, facer o experimento así. Vou probar, se me salen, sálenme. Se non me salen, pois... Bueno, están colgados en internet todas estas peliculiñas. Logo pasamos aquí a ver... Xa que estamos en Santiago, outro minutiño de Santiago Lladas de perfil, unha voz femenina protagonista, a de Esperanza, a de Encarna Otero, que está aquí, e que tiven a sorte de gravar isto con ela, nos vai levando por Santiago intramuros describindo aspectos do traballo femenino do pasado. As rúas, fontes, o silencio da noite, para culminar o noso paseo na bella carballeira de Santa Susana, coronada pola iglesia, lugar jacobeo pouco coñecido que albergou as reliquias desta santa olvidada copatrona de Santiago. Un paseo delicioso e plástico por Santiago da man dunha muller excepcional. Encarna. Santiago, até prácticamente o século XX, unha composición perfecta de rural e urbano. O verde, a feira, os cultivos, a horta, compoñen a vida da xente, fora murallas, e dentro murallas, o granito convive ca cidade levítica, a cidade universitaria e a cidade das persoas, é dicir, a cidade popular. Este espacio de Santa Susana é ao mesmo tempo espacio de feira, por tanto de vida económica, espacio de paseo ca incipiente burguesía do século XIX e espacio de lecer, de festas. Bóveda verde nos meses de verao, espazo orfo de árboles un pouquiño, dame moita mágoa, pero... Igual que nos lavadonllos, non?
as pedras de Compostela gardan, se as sabemos escoitar, este mundo, igual que os ríos lavaron e gardaron as palabras das mulleres que ali se decían, e os segredos, moitas veces, a pedra garda todo ese mundo e as fontes teñen no seu sonido da auga todo ese mundo de traballo femenino que cando veu, bueno, a primeira rede de conducción de augas de Compostela a primeira canalización é de principios do século XX. O sea que hasta ese momento as fontes eran o espacio de fornecemento de auga que era un traballo femenino moi mal pagado. Isto foi para unha exposición en Orixen, eran dúas pantallas. Galicia e a súa capital, Santiago, é un estado laico e aconfesional. Hai como unha contradición. O patrimonio relixioso forma parte xa do patrimonio público, non é privado. Porque no devenir do tempo se convirtiu en patrimonio da humanidade. A Igrexa ten a obriga, se recibe ese diñeiro público, de revertilo. Polo tanto, isto en Santiago é imprescindible. Imprescindible. Aquí no final, un pouco para esta reflexión tan bonita que fai Encarna. Nos entendemos moi ben. Agora. Vamos a ver, eu coido que na andaina dunha vida, e eu, bueno, o que teño xa é unha certa edad, por tanto, unha certa andaina de vida, hai moitísimas cousas que sirven para aprender. O que tens que ser é capaz de, cando te ocurren cousas que ti consideras fracasos, tens que facer un alto, meterte dentro, reflexionar e salir reforzada para afrontar unha nova etapa. É exactamente igual, eu creo que as mulleres entendemos moi ben o que é o fracaso do enamoramento, é dicir, cando amamos, non só a un home, sino cando amamos, porque os amores son moi diversos, e poñemos unhas expectativas enormes nese amor, e logo, polo que seña fracasa, temos que ser capaces de meternos dentro de nós, lavar as feridas e aprender para salir de novo á vida reforzadas. Eu creo que iso é unha aprendizaxe que as mulleres normalmente facemos na vida, non? Entón, iso ten que servir para todo, porque o millor o que é unha humillación ou un fracaso, tes que velo como un reforzamento na túa propia persona e personalidade para encarar un novo proxecto. Me parece que iso é fundamental. O que pasa é que o difícil é o aprendizaxe, de saber facer do que tú consideras algo negativo algo positivo. Entón, iso é o que te dá a fouteza. Vale, xa como epílogo para pechar, se Cruz Piñón, a película anterior, era Terra, e aquí esta película de Santiago é Urbe, agora estou rematando de editar unha película sobre a última batea de ostra da ría de Vigo, e vou por un minutiño de epílogo, que a última bateeira e a última batea que quedaba de ostra na ría de Vigo, se xa non hai ostra na pedra que proceda da propia ría. Entón, imos por exemplo, a esta altura, a ver, mira que fermosísima é a batea. E a nai que morría. A ver, Ponte de Rande. Aquí temos. Esta Eugenia, a protagonista, xa xubilada agora mesmo. Unha cousa das que máis me marcou foi ver a traballar a miña nai casi noite e día. Eso sí que me marcou. Logo, eu veño dunha familia pobre, pero dentro da pobreza era algo acomodada xa. Pero pobres, traballaban noite e día. Por suposto no rural, na autosuficiencia, con jando, con vaca, con bois e con animais de toda clase. Mira a batea que fermosa con esta casa de encima. Se hai algo na miña vida que represente máis a nai, é esa batea, porque de aí salía todo o poder
creador do mar. E todo o cuidado Esta é a filla dela. que tiña miña nai coa batea e o mar con nós. E ademais cadrou nun momento no que miña nai estaba de salud moi chupada, moi afundida. Realmente a batea estaba afundindo a miña nai. E no momento en que se vende esa batea, miña nai despega sándalle o corpo, as extremidades doíanlle, as pernas non lle funcionaban. Estábamos chegando a unha época, a un momento de agotamiento total. Soltar ese lastre para a miña nai foi fundamental para seguir vivindo. Bueno, deixamos a charla aquí, un pouco lembrando a aquelas mulleres que se en algún momento se sentiron víctimas, tomaron as riendas da súa vida e se construíron a sí mesmas, como estas tres protagonistas. E nada máis. Gracias. Una red épica. ¿Sabes? Esas cámaras que graban en 5K, una cámara de vídeo. Ay, sí, perdón. Moito mellor. Ay, perdona, cariño. Yo me siento ya allí. No enchufes. Por si acaso no está todo correcto. Que no sé. Gracias. Hola. No me quieres nada. Te olvidabas de mí. Se acabó. Pues ainda no se acabó. Sí, debería, pero ahora no funciona, ¿eh? Antes funcionaba perfectamente. Problemas do directo. No, reconozco. Ahora sí. Ahora me parece que sí. Pero si antes nos funcionó perfectamente. Sí, probámoslo todo perfecto. No, si antes tamén estaba encendido. No, solo tiene...
Perdoade a interrupción esta técnica. Bueno, bo día. Son Rosa Figueroa Insua, nai, fotógrafa, compañeira e tamén profesora de fotografía na Escola de Arte Mestre Mateo aquí en Santiago. Gustaríame comenzar compartindo con vos un bo recordo de hai anos. Logo de rematar de estudiar foto, traballei nun estudio de un fotógrafo en Vigo, onde nacín, e un día envioume a facer un recado. Entón, me deu en un sobre un par de fotografías, de retratos que el fixera a unha chica para que ellas levara a Mari Quintero para que as arreglara, decía él. Eu non puiden aguantar e polo camiño abrín o sobre e vin as fotos da pobre chica aquela que tiña toda a cara chea de acné, pero aquelo que chamábamos a cara picada, digamos, non? Entón eu cheguei ali, por fin podía ir ao estudio de Mari Quintero, subín aquelas tremendas escaleiras e lle din o sobre para ver que se podía facer con aquelo. Entón, ela me dixo que volvera dentro de X tempo e cando volvín, de camiño outra vez para o meu traballo, volvín a abrir o sobre. E, agora os meus alumnos, que son adictos al Photoshop e adictas, alucinarían vendo esa diferencia da man de Mari Quintero sin Photoshop polo medio. Aquela rapaza coa cara picada era unha rapaza guapísima, totalmente... Non sei como expresar esa palabra, no? Co que me atopei cando vin. Sí, de repente, a mellor crema do mundo. Entón, quería contaros isto para empezar así un pouco o meu relatorio. Cando me propuseron participar na xornada, pensei, bueno, que vou contar? Son profe, vou falar algo sobre eso. Entón digo, vale, que ocorre coa presencia da muller na formación en fotografía, non? Entonces, bueno, pensando no mundo que nos tocou vivir rodeados de imaxes na prensa, na rúa, en internet, hai redes sociais incluso que só son imaxes como Instagram e casi como que te comunicas a través de imaxes. Entón, en algún momento vos preguntáchedes quen fai esas imaxes? Esas imaxes que nos rodean, que xa forman parte da nosa vida, que xa non podemos estar sin elas. A través de que ollos estamos vendo que acontecen? Que ollos son os encargados de amosarnos o mundo, o que está pasando? Entón, optei por facer un muestreo centrado nos estudios oficiais de fotografía en Galicia. A miña intención era amosar se esas miradas que nos han de mostrar o mundo a través das imaxes están formadas maioritariamente por homes ou por mulleres. E entón comecei as miñas pesquisas. Vamos a falar en principio dos estudios non universitarios, os ciclos formativos, ahora os explicarei, os conto un poquinho de historia e deciros que inicialmente, como na maioría dos oficios, a profesión transmitíase de xeración en xeración, como aprendices dunha persona que xa estaba no oficio, normalmente autodidactas. Pero a partir dun determinado momento, o oficio da fotografía comeza a ensinarse nas escolas de arte, aínda que seguía paralelamente, claro está, a aprendizaxe e a transmisión mestre-aprendiz. Entonces,
Esa diapo que tedes aí é un pouco de historia para ver un pouco desde onde parte as enseñanzas artísticas. Non me voy ahora a parar en eso porque isto está reflexado en todos os sitios. Abaixo vedes en Galicia que a primeira escola de arte que existe, ou que existía, vaya, porque xa non está na actualidade, en Ferrol, en 1882, e logo se van formando algunhas das outras, non? Pero, dende cando se ensina fotografía en Galiza? En unha escola oficial. Desas anteriores escolas de artes, da diapo anterior, derivan as actuais escolas de artes e superior de diseño que hai en Galicia e fora de Galicia tamén, pero dende fora de Galicia non vou falar delas. Aquí en Galicia hai 4, o vedes aí reflexado nas diapositivas. En Coruña, en Compostela, en Ourense e en Lugo. Nas escolas se imparten estudios superiores de diseño gráfico, de produto, de interiores, de moda e tamén os ciclos formativos de sollaría, escultura, ebanistería, cerámica, ilustración e fotografía. Cando comeza o ensino da fotografía nas escolas de arte? Pois en Galiza, a primeira ocasión na que se imparte fotografía nunha escola de arte foi no curso 1965-1966, BUF, cun monográfico na Mestre Mateo. Era un monográfico que duraba 6 meses. Non era unha titulación oficial, eu estive indagando para saber un pouco máis del, e hai un profesor na escola que se acordaba, sabía perfectamente quen era ese curso monográfico, un nome, que había sobre 30 personas de diversa índole, pois diferentes alumnos que estaban preparando ingreso en Bellas Artes, estudiantes da universidade, etc. Pero hasta 10 anos despois de esa primeira incursión do ensino da fotografía, non comeza o ensino regular, regrado, con titulación, etc. Era o que todos coñecemos como Plan do 63. Eran 3 cursos comuns, máis 2 cursos de especialidade. En eses cursos comuns, además de fotografía, se pasaba por outros diversos talleres, non? E nos anos de especialidade eran especificamente os de fotografía. Se irá implantando nas diferentes escolas, pero na primeira na que se implanta é en esta na de Compostela, no ano 78-79. Co cambio de século, renóvase a especialidade e pasa a ser un ciclo formativo superior segundo o plan da LOCSE. E o primeiro centro onde se imparte é na Escola de Arte de Ourense, no ano 1998-1999. Nesa primeira xeración estaba eu aí impartindo clase a estos primeiros de LOCSE. No 99-2000 comeza na Mestre Mateo e na Ramón Falcón de Lugo. E no 2001-2002 na de Coruña, na Pablo Picasso. Recentemente, no 2013-14, haberá outro novo plan de estudios en aplicación da LOE, con cambios de asignaturas, cambio de denominación de título, etc. E o que actualmente se está impartindo se chama Ciclo Superior de Fotografía. Vale? E para centraros un poquinho e saibades un pouco de que va isto. Entón, no ciclo consta de 2 anos, 120 créditos ECTS e hai diversas asignaturas, historia da fotografía, técnica fotográfica, proxectos. E no segundo curso hai un proxecto final e prácticas en empresa. A denominación do título é Técnico Superior en Artes Plásticas e Deseño en Fotografía. Vale, hasta aquí un pouco para centrarnos de que va o meu relatorio. Pero quería centrar o meu relatorio no alumnado. Como falei ao principio, esas miradas en xeral, mulleres, homes, agora veremos un pouco as estadísticas. Atopei un estudio realizado no 98-99 polo CIDE
de enseñanzas artísticas. Si vedes aí na gráfica, a nivel global, se ve que en ese ano, no 98, as mulleres eran maioría, sobre un tercio máis, non? Pero por titulacións había especialidades que eran maioritariamente de homes, moi típico. Forza, diseño industrial, ebanistería e outras de mulleres. Textís, moda, dourado policromía. E fotografía, digamos que estaba aí un pouco na media da porcentaxe. Isto é o único que atopei feito. E en Galicia, que é onde eu quería centrarme, non hai estadísticas de nada, ou polo menos eu non as atopei. Entón, eu quería basar este estudo, bueno, este muestreo, sobre as mulleres no ensino, non? E entonces, tiven que ir recabando información, non só na miña escola, que me foi máis sinxelo porque estaba eu aquí. E entón atopei que a primeira vez que unha persona se titulou en fotografía foi no 1979-1980, en esta escola, na de Compostela. E se titularon 2 homes e ningunha muller. Me imagino que nas outras escolas tamén habería en estes anos ou un pouco máis tarde, quizás, porque creo que a Escola de Santiago é un pouco pioneira neso, non? Pero non puiden conseguir esa información. A seguinte data que teño son das primeiras mulleres tituladas oficialmente en unha escola. Tamén é aquí, en Compostela, pero fixadevos a diferencia de anos. En 1985-1986. Se titularon 3 mulleres e un solo home. Fixadevos que, de repente, xa cambia eso que comentaban as compañeiras, de que al final sí que somos máis mulleres, pero non hai tanta visibilidade, non? Que pasa no ciclo LOCSE? Xa un pouco máis na nosa época. A primeira escola onde se implantou o ciclo LOCSE foi na de Ourense, e fixadevos a cifra. Ese primeiro ano hubo 21 mulleres e 13 homes matriculados en primeiro, e nese primeiro ano de ciclo xa avanzado, xa específico, non era como plan do 63, que o que pasaba era que pasabas por todos os talleres da escola. Este ciclo LOCSE xa eran unos estudios específicos reglados de fotografía. E a diferencia é moi grande. Na seguinte escola na que se implanta é aquí, na de Compostela, no 99-2000, o ano seguinte, e estaban equiparados 6 mulleres e 6 homes. E no 99-2000 tamén se implanta en Lugo, e hai 10 mulleres e 10 homes. Entón, as cifras están aí, xa veredes despois a evolución desa primeira xeración que comenzou este ciclo LOCSE. Cantos e cantas se titularon? Pois fixadevos a diferencia. Na escola de Ourense, que foi a primeira, recordade que había 21 mulleres matriculadas, pero logo só se titularon 9. Había 13 homes matriculados e resulta que se titularon casi todos, 10. Fixadevos aí unha reflexión que podemos facer aí, esa diferencia tan grande entre as matrículas e as titulacións, non? Eu recordo, porque lles din clase, que iban deixando, a maioría, eran mamás, casaban, etcétera, etcétera. Un pouco tópico, pero al final, de 21 a 9, hai un salto grande. Na escola de Ourense, no primeiro ano de LOCSE, se matricularon, o sea, se titularon 2 homes e ninguna muller. E na de Coruña, 8 mulleres e 2 homes. E isto xa cambiou solo. E agora, as persoas tituladas na primeira promoción do ciclo LOE, agora, onde estamos agora, no 2015, xa fixen unha reflexión a nivel xeral en Galicia. Fixadevos, entre todas as escolas das que teño datos, 43 mulleres tituladas no 2015 e 18 homes. A diferencia é realmente importante. As persoas matriculadas este último curso, onde estamos agora, tamén fixen xa o total en Galiza.
E fixádevos, 71 mulleres se matricularon este curso en primeiro para estudiar fotografía e 27 homes en toda Galicia. Entonces, pensade un pouco esa reflexión, ¿no?, que temos que facernos. Donde está todas esas mulleres? Donde estamos, ¿no? Quería, a modo de anécdota, contaros un pouco a titulación oficial. Este é o meu título da escola, que puña título de graduado en Artes Aplicadas. Eu son graduado, non graduada. Fixádevos, no 2012, pasaron unos cuantos anos, xa se cambiou a nomenclatura, título de Técnica Superior de Artes Plásticas, bla, bla, bla. Entón, por lo menos aí temos un avance. Isto en cuanto ao alumnado, pero a estas mulleres que nos estamos enseñando, quen imparte esas materias específicas de foto? Homes? Mulleres? Fixen tamén esa investigación. Esta foi facilita. Na actualidade, en Galicia, casi estamos a 50%. Se vedes aí, 2 mulleres, 2 homes, na de Compostela gañamos 3 mulleres, 2 homes, na de Lugo non hai mulleres, pero, bueno, ao final son 7 mulleres e 8 homes. A diferencia é bastante irrisoria. Tradicionalmente, dende a fundación das escolas de artes e oficios, o profesorado era masculino. E vou tomar como exemplo na escola na que traballo, non? E non cambia, aquí pasou algo, un momentito que non cambia, ahora sí. Entonces, a primeira profesora que aparece na Escola de Arte Mestre Mateo foi no ano 1946. Profesora en xeral, non profesora de fotografía. Chamábase Carmen Costa Ramos e aquí a vedes en unha imaxen do claustro de profesores de 1952. Que disciplina pensades que impartía esta profesora, a primeira profesora, polo menos en esta escola de Compostela? Corte e confección. Claro. A segunda, tamén corte e confección, no 1968. E despois, entre 1974 e 1979, xa empezaron a dar as mulleres decoración, historia, anatomía artística, esmaltes. Pero cando foi a primeira vez que unha muller impartiu fotografía nas escolas de arte? Aquí, na de Compostela, foi no ano 1996. Hubo que esperar, xa vedes, 17 anos desde 1979 para que unha muller impartira fotografía. Nas demais escolas galegas, a presencia da muller comenzou un pelín antes. Na de Lugo e na de Ourense, en 1992. En Coruña, no 95, e aquí, como dixen antes, no 96. Vale, pois este é un pouco o panorama galego da enseñanza de fotografía. Quería comentaros tamén os estudios universitarios de fotografía, que é a única titulación oficial de fotografía universitaria que hai en Barcelona, na Universidade Politécnica. Un pouco para que vexades que, además dos ciclos formativos, existe o grado. Non sei se recordades, no ciclo formativo eran 2 anos, 120 créditos, e no grado son 4 cursos, 240 créditos. Hai asignaturas moi variadas, moitas asignaturas. A titulación é graduada en fotografía e creación digital. E se vos fixades nas persoas matriculadas no 2013, que son os únicos datos que conseguí, é a primeira xeración, a primeira promoción de graduadas e graduados en fotografía na universidade. Foi no 2013, porque comenzou esta titulación comezou no 2009. Entón, se
En esa primera promoción se titularon 13 mulleres y 11 homes. Non hai unha diferencia demasiado grande, pero se vos fixades na seguinte diapositiva, na matrícula no 2012-2013, en primeiro curso, 13-15. Tampouco hai moita diferencia. Pero fixadevos na gráfica do lado. Na matrícula no 2012-2013 de todos os cursos, entre primeiro, segundo, terceiro, cuarto, éramos 86 mulleres e 54 homes. Aí sí que realmente hai unha proporción importante, ou desproporción, máis ben. Vale, isto é un pouco o panorama que temos en canto ao ensino da fotografía. E para rematar, despois de todas estas estadísticas e toda esta información, e constatar que realmente somos máis mulleres as que estamos aí presentes, as que estudiamos, as que nos titulamos, incluso as que damos clase, a ver que pasa, onde estamos, por que non se nos ve tanto, non? Quería, para rematar, agradecer a todas as persoas que me axudaron a buscar esta información, compañeiros de outras escolas, Concha, María, Mari Carmen, Andrés. E gustaríame rematar con unha pequena escolla de traballos das miñas alumnas, do traballo final de ciclo, que teñen que presentar unha vez que rematan os estudios, teñen que facer un traballo final, un proxecto, elexido libremente por elas, na que as profesoras e os profesores as tutoramos e os tutoramos para cadar unha nota e rematar e conseguir o título. Gracias a todas as que me mandaste desas vosas imaxes para poder proxectalas aquí. E aí va. A primeira parte da proxección son as imaxes dos seus proxectos. Fixadevos que vai unha cosa curiosa que logo comentaremos. E despois hai unha parte, a final, onde están esas miradas do futuro, esas miradas do mañán, autorretratadas por elas mesmas na maioría dos casos. Non se escoita nada, verdad? Pido disculpas a elas porque a maioría das imaxes están recortadas. Isto está recortado. Debe haber alguna incompatibilidade
sistema. E hasta aquí o meu relatorio. Moitas gracias. Vamos mal de tempo, co cal falamos se alguén ten algunha pregunta, algunha cuestión. Foron 4 charlas moi interesantes e seguro que suscita moitos temas. Encarna. Bueno, en primeiro lugar, eu quería felicitarvos porque temos futuro. E iso para as mulleres de idade é moi importante. Temos futuro, tedes presente e temos futuro. Por lo tanto, iso é o primeiro. E creo que as mulleres temos que decir estas cousas en voz moi alta, dulcemente. A veces hai que berrar tamén, pero hai que decilo. Porque senón, eles sempre o din. E nos quedamos mudas. E iso non pode ser. Por lo tanto, o primeiro que quero dicir e que conste na recensión que logo se faga da xornada. E, en segundo lugar, eu quería, Natalia, tú que fixeches a exposición histórica, quería facer unha reflexión solo vital. Me imagino que tú xo tes, pero quería facela. Mira, hubo unha época en que fun moito a Muxía, porque, bueno, había naquel momento o Museo do Pobo Galego, quería facer un traballo e Camaño, o fotógrafo de Muxía e da Virxen da Barca, que estaba sempre ali, de minutero, que tiña montado un negocio, porque además vendía postais e todo eso, pois era un elemento importante, non? E, bueno, pois falando con el, nos levou, porque el traballaba en Muxía, pero tamén tiña un estudio en Corcubión. E até aquí, non yo decía a ninguén, que en Corcubión descubrimos que levaba o estudo. Eran sobre todo fotos de estudio, non eran fotos de fora, e era a súa muller, que levaba naquel momento, porque Camaño foi moi lonxevo, traballando con el 60 anos. Evidentemente, 60 anos, en Corcubión. 60 anos. Me imagino que isto, que foi unha casualidade, debe de pasar, o caso de o que te dicías da irmán de Casado, hai unha Pacheco tamén. Entonces, xa sei que é un traballo ímporo, pero tedes que facelo. Non queda máis remedio, dicir, están silenciadas, non se ven, están mortas. Pero hai que descubrir. Igual que en Santiago o Arquivo Casado está en gran parte roubado por Sandine e en Sandine traballa unha muller. Entonces, eu creo que estas cousas, eu digo aquí en alto, pero tedes que facelas, por favor, porque é verdad que a invisibilidade e o silencio é inmenso e vos tedes voz, tedes medios, tedes instrumentos, tedes toda a tecnoloxía. Por favor, facedeo por elas que xa non poden falar. Víctor Vaqueiro. Miña mãe estaba nese grupo das mulleres que deixaba a tarefas hombres, porque me xudaba a meu pai María de Carlos na presentación das fotos que facía, e penso que non subiu libros de ela. Sí, é que en moitísimos casos pasaba eso. Eles eran os que normalmente facían o traballo de rúa e elas... Sí, seguimos estando aí facendo... Non sei hasta que punto seguimos facendo ese traballo de sendo mau de obra barata, non? E quen dá cara e quen sae recibindo os méritos son outros. En eso estamos. Sí, unha brevísima non reflexión, senón simplemente dar tamén un dato, aquí deronse un conxunto de datos e pareceron moi interesantes, e, digamos, constatar o problema que existe nos estudos superiores. É dicir, eu creo que
concretamente, no caso concreto da USC, da Universidade de Santiago, pois eu non sei se é unha especie de delirio colectivo ou específico dunha facultade, que resulta que aquí na facultade chamada de Ciencias de Comunicación impartíanse dúas asignaturas, unha en segundo de carreira, que se chamaba exactamente Teoría Técnica da Fotografía, e outra en cuarto que se chamaba Proxecto Audiovisual. Esas dúas asignaturas, como consecuencia da reformulación que é sempre devastadora do Plan Boloña, desapareceron. De tal maneira que hoxe unha persoa licencias en comunicación audiovisual sin ter idea do que nin a historia da fotografía, nin a reflexión do meu punto de vista interesantísima que a fotografía está facendo sobre ela propia isto nos últimos, non o sei, esencialmente desde os anos 70, que muda o paradigma, etc. Quero dicir que é desolador, francamente, que a situación sexa esa, é dicir, digamos, o desprazamento da fotografía dos estudos universitarios. Aquí, unha persoa que remate o seu bacharelato e quera ter unha mínima competencia superior en fotografía, non de nivel de ciclo medio, que tampouco é para tirar foguetes, senón universitaria, non pode terase que ir, como ben sinalabades aí, á Politécnica de Barcelona. E outro dato tamén do que decías ti, onde está ese arquivo de Prósperi e Cándida Otero? Realmente eu teño feito, así teño pensado moitas veces no seguinte, traballando durante 30 anos, até a morte de Prósperi que morra no 99, Cándida Otero morra no 15, traballando simplemente eso, 40 anos, a unha fotografía, só unha fotografía aproximadamente 365 fotografías no ano e multiplicado por 40 anos ou por 30 anos sería de orden de 12.000 fotografías e hai aproximadamente unhas 200 e algo, 300. Teño unha resposta, pero é o suficientemente aterradora para non dala en público. Para Vaqueiro, Víctor, mira, hola, non entendes. É que non sei se entendín mal, pero cando falabas de dúas asignaturas que se eliminaron de xornalismo, creo que era iso, non? De comunicación audiovisual, bueno, que se imparte ali, e non sei se entendín mal, pero cando fixeches a comparativa, era que dos ciclos medios, falabas, non? Que era unha pena que nos ciclos superior, que no universidade non se impartise esas dúas asignaturas nesa carreira tan importante e imprescindible a fotografía e algo, decías, de ciclos medios, non é un ciclo superior. Vale, entendín mal. Pensei que entendín mal, entón. É que se imparten son ciclos superiores. Vale, perdón. Decirvos a todas que é un placer escoitarvos, encantoume as vosas exposicións. Bueno, en concreto, Rosa, gustoume moito tamén que expuxeras en números unha realidade que, además, eu vivín tamén, que fun alumna da Escola de Mestre Mateo de Foto, pero gustaríame tamén que se reflexara que nós, estudiando Historia da Fotografía, dos fotógrafos, a verdade que se nos deu, polo menos non sei como está ahora, porque eu xa fai uns anos que estudiei, estudiamos moi pouco a historia da fotografía femenina, o sea, a historia das mulleres fotógrafas, moi pouquiño. O máis ben nada, non? Máis ben nada, sí. No meu caso, máis ben nada. Pero non sei como está ahora o tema da... Creo que ahora vamos a conseguirlo. Hubo un cambio importante aí. E parte gracias ás alumnas, porque eu, por exemplo, veño de rematar o ciclo de fotografía e de repente un día a escola apareceu inzada de cartaces de traballos de fotógrafas, diseñadoras gráficas, todas mulleres, non? Eu creo que é un traballo conxunto das profesoras, por supostísimo, pero que tamén estamos aí alumnas demandando e pedindo vale, sí, está moi ben historia de fotografía, pero só hai homes. O sea, que hai algo que falla. Traballo
prácticos que tiñamos era pues, traballar sobre traballos que fixeran outros fotógrafos para estudialos e demais. E eu recordo que no meu grupo, pois creo que estábamos un pouco a pare, alumnas e alumnos. Sen embargo, os traballos que se realizaban, o sea, os fotógrafos que escollíamos para estudiar, as mulleres, me refiro, non as alumnas, eran casi todos de homes. E, de feito, creo que unha vez o comentara con Mercedes, que ela tamén lle pasara que as alumnas sempre, o sea, se escollían casi sempre traballos de homes para estudiar desde o punto de vista dunha muller, digamos, non dunha alumna. Eu, dende hai unos anos, plantexo sempre un traballo en unha das asignaturas que dou que lle chamo a fotógrafa dos xoves, porque cando empecé a facelo coincidía os xoves, non? Aí esos 4 que están dicen que sí porque son alumnos meus deste ano. Entón, o que lles plantexo é que cada xoves eles teñen que documentarse, preparar, informarse sobre unha fotógrafa coñecida ou descoñecida e contarnos todo o que atoparon sobre ela ao resto dos compañeiros. E está moi ben porque descubres cosas moi interesantes e polo menos se visibiliza un poquichiño máis, no, o tema. No, tranquila. E algunha cousa máis? Non, se non hai máis, pechamos. Lembramos que ás 5 da tarde volvemos coa sesión de memoria, unha sesión que promete ser moi interesante, presentación por parte de María Mariño da cartografía de Mari Quintero e a seguir a entrevista coa xornalista Ana Guantes. Ás 5 regresamos. Bueno, estupendo,